Pobo de Lalín, habitantes desta fermosa vila, xentes de ben, de bo vivir, de bo comer, alcalde, autoridades, personaxes diversos, de ben e do mal, que tamén quero contar hoxe con eles, que non me quede ninguén sin saudar. E, por suposto, porquiños das leiras, a todos os porquiños da comarca e os demais alá. Sí, poisedes ben. Estou saudando tamén aos porquiños, eses que fan que hoxe todos estemos aquí. Seindo de sobra, non villechedes hoxe aquí, nin polo alcalde, nin por min. Nin por ninguén dos que estamos aquí hoxe nesta sala. Todos estamos aquí por vos, porquiños, os queremos, cociñamos, os botamos de comer, construímos casas por vos, incluso vos facemos unha festa, a festa máis grande de Galicia. Nos disfrazamos, vemos comparsas, chirigotas, garotas. Bueno, tal vez este ano non estamos de carnaval, pero se non podíamos esperar máis. Sei que esta festa se celebra a festa pagana, pero non nos daba vida para agardar febreiro. Este último ano se nos fixo moi longo, demasiado. Así que, hai a carnaval ou non, hayan chegado os fríos ou non, hoxe é a festa do cocido de Lalín. Fai pouco recibí a chamada do alcalde para comunicarme que este ano sería eu o pregoeiro desta festa. Non é a primeira vez que me honra un pobo coa posibilidade de dar o seu pregón, o pistoletazo de saída das súas festas. Xa fun no meu pobo, en ambos concellos, en Pontevedra, incluso en algunha festa gastronómica. Pero ser pregoeiro do cocido, eu son cociñeiro. A miña vida xira en torno á cociña, aos fogóns, as perolas e os fornos. Pode un cociñeiro soñar con algo mellor? As festas gastronómica por excelencia. Vos podo asegurar que vivín días de ilusión coa mesma intensidade que me invadía unha sensación de tensión. Por que non dicir, de acojone. Supoño que o mesmo que ten que sentir o porquiño cando se acerca o tempo da matanza, cando escoita fiar o coitelo. Que lles vou a contar o domingo, xo pensaba eu. Podíades contar unha receita sobre o cocido, pero que carallo lles vou decir se na Lalín todos son maestros neste prato. Entón, ocorriuseme unha gran idea, ou iso pensaba eu. Ocorriuseme chamar a Pepe, o vosso alcalde, pedirlle axuda. Pepe, que podo decir, que podo contar? Pepe, que é un home de moitos recursos, me dixo, tranquilo, vouche mandar os pregóns dos últimos anos para que te inspire. Que grande idea, que tío máis grande. Abrir o arquivo adxunto, xa sabedes, ese simboliño dun clip que van nos mails. Ese que cando queres abrir pinchas e de pronto non se abre. Non tes aplicación actualizada. Vamos alá, vou actualizar. Entón che pide a clave. Cal era a miña contraseña? Entón, tens que pinchar no enlace de pedirlles a tua contraseña. Sí, alá vamos alá. Entón, che pide unha pregunta clave, que por suposto non recordas. Así que aparece outra pregunta. Non eres Pepe Solla? Digo, pero vamos a ver. Tantos avances, o reconocimiento da huella, a facial, e non me recoñece o meu ordenador. Reinicia, empecemos outra vez. Só quero abrir o puñetero archivo adxunto. E logo, di que cociñar é difícil. Así que recurres a un amigo informático que che dá a solución de sempre. Apaga, encende. Digo, en serio? Estudiache para dicirme isto? 2 días despois logras abrir o famoso arquivo e de pronto empezas a ver nomes. Xavier Fortes, Víctor Freixanes, Manuel Javois, Ignacio Rivera, Eduardo Pulset, Susana Griso, Pedro Piqueras, Manilo Montero, María Jato, Carlos Alsina. Basta. Non quero ver máis. Que fago en medio de todos estes persoeiros? Que podo dicir? Pepe, isto que fixeche meterme presión. Non me queda outra. Vamos a repasar. Que me une a Lalín? Que me chega a festa do cocido? Amén de sentirme como porquiño que escoita o coitelo fiar. Xa sei. Tuve cociñeros de Lalín traballando comigo, e por certo, moi vos. Conchi, por favor, sálvame, onde estás? Ou Moli, o meu amigo Diego Moli, iba a pedir, contame cosas do teu povo, que hoxe me o día. Pero, curiosamente, hoxe destapou unha anécdota. E vou contar, é certo, en varios viaxes que fixemos a cociñar polo mundo, entre México ou Nova York, na miña maleta
iba escondido unha cacheira, unha ou dúas cacheiras. No de Nueva York íbamos a cociñar na ONU e xusto o día que nos tocaba cociñar cacheira de porco, a nosa que tanto orgullo levábamos, coincidiu con unha crisis e houve unha reunión especial na ONU donde entrou un catering kosher xusto traballando a cargos de nós estábamos lado co lado, non? Desinfectaron todo, incluso fixeron todo un ritual, e nós íbamos a traballar pouco xusto a hoteles, que era o máis o que eles podían repudiar nese caso. Cando estaba pensando que me podía haber unido a festa de Lalín, nun momento pensei que iba a ser a cárcel, porque estuvemos a punto de cometer un acto na plena ONU de Nova York. Pero bueno, fora desto, que máis me une? Bueno, non son parvo, son fillo de Solla, sí, o fillo de Pepe Solla, que se alguén de fora de Lalín estuvo sempre vinculado e unido a este povo, a esta festa, ese era meu pai. Lucía orgulloso pindo porquiño a cada ano, pinchado na solapa do seu traxe. Disfrutaba de vir a Lalín a comprar cacheiras, racón, chourizos e o que fixera falta para cociñar un gran cocido e presumir diante dos seus comensais que todo isto viña de Lalín, da terra do cocido. Disfrutaba de vir cada ano a festa do cocido porque meu pai era unha persona que sabía disfrutar dos seus amigos sentado en torno da mesa, e aquí, en Lalín, tiña moitísimos amigos que seguro hoxe todos os recordamos, e incluso o vamos a botar moito de menos nestes días. Sei que el non tuvo a sorte de ser pregoeiro do cocido, pero que nos conste, el pregoaba o cocido alá onde iba, alá onde facía falta que se beñecese destas bondades. Son consciente de que hoxe estou aquí por el, polo cariño que este povo lle tiña, en especial o cariño que lle unía a Pepe. Si vos dicía estaba orgulloso de ser pregoeiro, pois máis orgulloso me sinto do cariño recibido na súa persona. Sei que, en certo modo, a festa do cocido deste ano é unha homenaxe á persoa de meu pai, e non se me ocurre mellor lugar que Lalín para elo. Grazas no meu nome, no nome da miña nai e de toda a nosa familia. Miña nai, que hoxe tamén está aquí, tamén disfruta do cocido, pero sobre todo sei que disfruta de cociñalo. Si tuviera que dicir cal é o día máis importante para ela, sen dúbida, o teño moi claro, o día de Nadal. E sabedes que cociña o día de Nadal, verdad? Cocido, por suposto. Por algo será. Uns días antes desas datas comeza coa súa liturxia do cocido. Desar do porco, sacar as horas do almacén, o día anterior do primeiro fervor as carnes, remollo os garbanzos, pela patacas. Ese mismo día se levanta moi temprano pola mañá, escolle grelos, repolos, comeza as opcións, bolas a ferver, e veña, pucheiros e tarteiras. Hai que medir os tempos, pinchar as carnes, xa casi están, que non falte nada, que é Nadal. Hai que celebrar comendo cocido, que non hai comida mellor para o día máis importante do ano. Pero veña, Pepiño, deixa de falar, cala xa, que hoxe comeza o tempo do cocido, inda que non teñamos caretas, máscaras, comparsas, chirigotas ou carotas, que non nos fan falta. Temos ganas, moitas ganas acumuladas deste último ano, que non hai virus que poda agora con nós, que nos imos vacunar hoxe coa mellor vacuna que existe, nin Pfizer, Sputnik ou Moderna, que a verdadeira vacuna contra todos os males xa estaba inventada, e non ven de laboratorios, ven dos cucheiros que fan o cocido de Lalín. Porquiños, podedes correr, escondedevos ou intentade huir. Que sí, que vos queremos moito, que nos gustades moito, pero cocidos moito máis, que nos gustan hasta os vosos andares, pero camiñando hacia os fogóns. Peregrinos, a catedral está aquí en Lalín. Este ano é ano xacobeo. Peregrinade aquí a Lalín, recollede forzas comendo un cocido, que o santo dos croques está aquí en forma de estatua de porquiño repartido por todo o povo.
E se fai falta, poñemos un botafumeiro, pero en lugar de incienso, poñemos un chourizo, que ole moitísimo mellor. Pobo de Lalín, disfrutar de comer, de beber, de gritar, a festa do cocido xa está aquí. Carnaval, xa podes vir, que temos ganas de bailar e reír, e fame tamén, temos moita fame. Así que, pobo de Lalín, gritemos todos xuntos. Porquiños, vamos por vos, vamos a la población.